Por considerar la mudanza de cosas que con los tiempos y personas vemos cada día, acordé yo, don Pedro Fernández de Boán, poseedor de esta casa y mayorazgo de San Damián, de echar en ella y poner por escrito en este libro y otros todas las cosas de su hacienda y calidad de ella, para su mayor memoria y perpetuidad. Así justificaba o autor a razón de ser deste libro de asiento llamado en este reino de Galicia Tumbo, como aclara el mesmo cando comezou a redactar en 1633. O seu tataravó, Fernando Boán, fora un rico comerciante de Chantada, cuxa fortuna e unha boa rede de contactos lles permitiu aos seus descendentes ascender socialmente. Así, don Pedro herdou un respectable patrimonio, co que puido construir un gran pazo na cidade de Ourense a principios do século XVII. Tamén conseguiu ter vasalos, entrar no goberno municipal e vestir hábito de cabaleiro de Santiago, privilexio reservado á nobreza de Rancio Aboengo. Para conservar e acrecentar o seu patrimonio, demarcou os seus lindes e elaborou varios libros como este referidos aos seus bens, entre os que destacaba o Morgado de San Damián, fundado polo seu tío don Juan Fernández de Boán. Este tipo de libros, habituais nos arquivos da Fidalguía dende a Idade Moderna e cunha longa tradición nas institucións religiosas, son coñecidos por distintos nomes: cartulario, libro becerro, libro tombo. A súa finalidade era sistematizar a información relativa ao patrimonio da familia para facilitar a súa administración e defensa. Tamén indicaban a localización física dos documentos orixinais que acreditaban os dereitos. Con isto propiciábase unha xestión eficiente do patrimonio. Os fidalgos medianos, como eran os Boán a principios do século XVII, tamén anotaban nestes libros o cobro anual das rendas da terra, algo que as institucións religiosas ou as familias máis ricas levaban en libros específicos de contabilidade. Como outros fidalgos, don Pedro tamén utilizou este tombo para relatar episodios autobiográficos e da historia familiar. Eso sí, coas inexactitudes e fabulacións propias das crónicas daquela época. Unhas fabulacións que levará ao extremo na historia gótica de don Servando, un falso e delirante cronicón no que se ensalzaba os Boán como unha moi antiga e nobre linaxe emparentada con insignes personaxes históricos.